Boas estresadas, somos Alberto y Antía y volvemos un día máis que a nosa sección Non se estrese. Neste vídeo imos a falar da historia da creación das compresas de un só uso, xa que fai 100 anos que se crearon, pero non sempre foron así. Antes de comenzar a innovar con métodos que evitaran infeccións, empregábanse prendas de franela ou teas feitas na casa. Vamos, que o que usaban eran panos. Para comenzar, temos que partir que o perfil das mulleres que mercaban produtos de higiene íntima eran de clase media alta. As persoas sen recursos seguirían empregando panos. Así que, comezamos coa cronoloxía. Entre 1854 e 1921, xurdiron ata 185 patentes para produtos de higiene íntima, entre elas, a dunha copa menstrual. Fixemos un vídeo del que vos aparecerá por aquí. Algúnas das patentes podedes velas por aquí. Sábese que no 1897 Johnson & Johnson, CEO dos chapús de bebés, comercializou unhas compresas dun só uso. O nome que tiña era Lister Tower, ou toallas femininas, o que supostamente fixo que as mulleres non quixesen pedilas porque lle daba vergoña. Ademais, lucíronse moitísimo coa campaña publicitaria, que era Lister Towers, sanitarios para mujeres. Ademais, durante a Primeira Guerra Mundial, as enfermeiras da Cruz Vermella deronse conta de que o raión, un material que era sustitutivo do algodón, era moi absorbente e con el tapaban as heridas dos soldados feridos. Estas vendas, de celucotón, eran producidas pola marca Kimberly Clark. Así que as enfermeras comezaron a utilizalo durante a súa menstruación. Cando a empresa se deu conta do descubrimento das enfermeras, tras o fin da Guerra Mundial, comenzou a producir estas toallas higiénicas. Para comercialo, decidiron poñerlle o nome de Cotex, derivado da expresión Cotton-like Texture. A primeira venda foi registrada a finais de 1919, nunha tenda de Chicago. Pero non é ata 1921, cando se converteu na primeira toalla sanitaria a venta, que tivo un consumo masivo. Isto foi gracias a campañas publicitarias cuxo eslogan era Pídeas polo seu nome. De feito, segundo Raquel Cepico, no seu artigo Unha historia galega da menstruación, estas xa apareceron en medios galegos durante a década dos anos 20 e 30. Cotex pediulle aos propietarios e as propietarias das tendas que deixaran os seus produtos ao lado da caixa rexistradora. Desta maneira, as mulleres non tiñen que intercambiar palabras para collelas. Nestes anos, Johnson & Johnson cambia o seu nome de Lister Towel para chamarse Nupac. Se nos damos conta, non falamos de adhesivo en ningún momento. Así que, en 1922 puxéronse á venda os cintos cos cales se podían manter as compresas no seu sitio. No 1956, Mary Beatriz Davidson Kenner, unha inventora afroamericana, patentou un cinto sanitario cun peto no que se metían as compresas. Hai que engadir que xa inventou na década dos 20, pero que non o pudo patentar hasta este ano por falta de presuposto. Nos anos 60 chega o polipropileno fino, é dicir, os plásticos, ás nosas compresas dun solo uso. No ano 1972 é cando empezan a aparecer as primeiras compresas sin cinto. Non é ata finais desta década cando aparecen as ás nas compresas para poder fixalas a roupa interior. Tamén cabe recordar que a principios da década dos 80 é cando as compresas con cinto desaparecen. Menos mal. Hoxendía, gracias ás enfermeiras da Cruz Vermella, da Primeira Guerra Mundial e todos os avances logrados durante estes últimos 100 anos, podemos falar de compresas dun só uso, de moitos tamaños, absorcións, con as, sin as. Outro tema xa é o medio ambiente. Bueno, esperamos que vos gustase o vídeo. Se vos gustou, dadelle a like, dadelle por aquí a este botoncillo se vos queredes suscribir. Chao!